Hoxe tivemos a oportunidade de manter un encontro cos xóvenes empresarios no cual aproveitamos para presentar a guía de recomendacións desde o punto de vista da prevención e da saúde laboral que temos elaborado durante estas semanas en colaboración con todos os sectores productivos e que está permitindo que hoxe teñamos esas referencias, esas recomendacións para que o reinicio da actividade no sector industrial se poida producir en condiciones de seguridade. A prioridade son as persoas, é importante a compatibilidade da actividade económica coa salud. Lóxicamente, nese contexto, estivemos traballando para que esa compatibilidade se produza en condicións de seguridade. Son recomendacións tanto no eido dos aspectos organizativos e, polo tanto, como se pode reorganizar a actividade industrial, sobre todo para manter o distanciamento entre as persoas e, ao mesmo tempo, tamén recomendacións no eido dos equipamentos de protección que permiten esa compatibilidade entre a seguridade laboral e a propia actividade económica que é a nosa prioridade.